E vimos aquí para facer algo que nos caracteriza o actual equipo de goberno, que é coñecer as cousas de primeira man. E que mellor que facelo in situ. Isto é o objetivo que perseguimos, coñecer o recinto e o seu persoal, e visitar o conxunto desta fermosa finca con as instalacións que, bueno, se nos viña trasladado xa desde o primeiro momento nunha reunión que tuvo o deputado Jorge Cubela e a responsable Carmen dunha serie de necesidades que había que afrontar con carácter de ausencia que estaban pois un pouco, digamos, que pendentes de moitos anos e que nos quixemos facer realidade. Anunciar que destinamos 130.000 euros para realizar unhas importantes obras en dúas instalacións da Estación Fitopatolóxica do Areiro. E nesto, pois, o que pretendemos é arranxar determinadas complicacións que xurdiron nestes edificios. A primeira actuación no edificio do Laboratorio Fitopatolóxico é o que imos é a reformar, rehabilitar e sustituir o acceso á primeira planta do Laboratorio Fitopatolóxico, e a outra actuación de 40.000 euros vai a ser na casona. Ali vanse a sustituir elementos estruturais que presentan danos e patologías, e tamén a emendar danos producidos polas filtracións de auga.